Sofía facía ese día 12 fermosos anos. Estaba feliz, radiante. Quizás por iso non lle sorprendeu recibir unha carta xusto nesa data. A súa primeira carta. Sorriu cando lle entregaron. Dixo: Cantareiro e deu uns saltiños de alegría antes de examinalo con atención. Mirou o seu nome escrito no sobre. Sofía Freire Neme. Pareceulle fermoso, sonoro e contundente. Estaba escrito con tinta verde, cousa que lle pareceu especial. A letra era delgada e bicuda, angulosa. Freixeira, 23. A Martiñeira. O sobre ao rematar de ler, mirou aquel grupo curioso que agardaba algunha reacción dela, aínda que non sabía moi ben o que esperaba. Xa lle deran a carta. Que máis querían? Deulle a volta, viña sen remite. Non sei quen ma envía, comentou por ser amable con eles. Durante un momento, Muriel temeu que fose devolverlles a carta, o cal sería un auténtico Pero desastre. Fígaro, co seu bo facer e experiencia, reconduciu a situación. Nós tampouco sabemos, só necesitamos que abras. Cando o fagas, irémonos. Non te preocupes. Sofía aínda botou outro ollo ao sobre, buscando un cuño, mas tampouco puido saber cal era o lugar do que Non o levaba, mirou aos ollos do home que lle acababa de falar e confiou nel. Resgou o sobre por unha lateral, con moita elegancia, e sacou un papel perfectamente encartado. Buscou na forma da letra algunha pista, mais non deu con ela. Por iso comezou a ler. Querida Sofía, xa tes 12 anos. Moito medrou a nosa netiña. Empezou a tremerlle o corpo todo. As letras bailabanlle e non deu continuado coa lectura. Antes nunca lle escribían unha carta a ela. Facíanlle chegar moitas fotos, pero a través das cartas ou paquetes que lle enviaba a súa nai.